Vale. Boa tarde, imos dar comezo a esta presentación. Entón, nada, en primeiro lugar, saudarvos, agradecervos a vosa presenza, agradecerlle a Cartabón pois que acolla esta presentación. Creo que comezamos o ciclo de presentacións de outono. Ben, e eu pola miña parte agradecerlle a Marcos e a Elsa pois que me teñan convidado a acompañalos hoxe aquí, non? Por casualidade, Marcos chamoume para convidarme a facer isto un día, logo coincidimos no concerto. Non me acordo xa. Un día que me pasou algo que deu lugar a unha das columnas de Nos Diario que se titula Te Conxeo. Eu este verán coxeo fun mal, houve un momento no que cheguei a aprenderme o seu nome en inglés porque xa estaba até a coronilla, non? Te conxeo é simplemente a evidencia de que efectivamente non somos libres de usarmos a nosa lingua no lugar en que ela naceu e no que nos vivimos, non? No noso país, porque algo tan tonto ou tan parvo como pedir un té con xeo, un café con xeo, podese convertir pois, nun momento de crispación, non? Porque son curiosas as actitudes. Ti simplemente és unha persoa que está nun café, nun restaurante, pedindo un té, un café, e te atopas con un camareiro, ás veces con un certo grau de chulería, non? Neste caso concreto de Te Conxeo era un tipo así bastante singular que falaba en inglés cos da mesa do lado porque había un americano, pero cando o meu acompañante lle dixo que quería unhas pedriñas destas de auga conxelada, pasouse o acento andaluz directamente, non? Entón, bueno, este verán pasoume varias veces. Logo pasoume na cidade da Coruña. Tuve moitos problemas co xeo. E entón, claro, cando Marcos me xusto ao mesmo tempo e dame este libro o día seguinte de que me pasara aquilo, digo, Liberdade para o galego, anda, mira ti. E leo a parte de atrás, a contraportada, non? Ese xesto que facemos sempre, imos ver que pon a contraportada do libro e aparece aí a pregunta, non? Abonda coa propia vontade para facer uso da lingua do país? Claro, eu respondería que non, pero non quería responder iso, non? Respondería que non a vista do que pasou este verán, porque logo, bueno, pues este tipo de... Isto é unha anécdota, vale? Pero son as cousas que che pasan despois cando vas a unha notaría e pedir que che fagan as escrituras, o testamento no meu caso, non? Facer o testamento en galego foi unha especie de odisea na que me acabei ofrecendo como casualmente, eu son filóloga, podía non serlo, non? E foi unha odisea. Finalmente sí conseguín facer o testamento en galego, pero custoume. Ou que sexa raro, eu é que só lembro ter na man unha sentenza en galego na miña vida sindical e as veces que tiven que manexarme, e só lembro unha. Entón, bueno, pois, xa saliu o Consello de Europa a decir o que dixo estes días, xustamente, non? A cuestión é que se acaba querer ser galega, ao final temos que enfrontarnos a situacións que son relativamente violentas e, home, seguro que todos e todas algunha vez claudicamos. Porque é que a min persoalmente ás veces resulta moi difícil estar permanentemente tendo que pois exixir, non? E este mes, solo este mes, o día 3 denuncian o INS por negar a atención en galego. Un abogado e un abogado de Lugo reclaman ao Instituto Nacional de Servizos Sociais o xulgado admite a demanda de Billeito Lobeira contra a UNED porque lle suspenderon o examen, tal. E logo, bueno, xa que me parece a noticia máis delirante deste mes é a Policía de Rianxo denuncia o presidente da mesa por inxurias.
Que fixeches, Marcos? Non podo dicir que... Non sei se hai policías na sala. É delirante, non? Isto é o mundo ao revés. Eu teño a sensación de estar, non sei, nunha situación surrealista, absolutamente. É dicir, un cidadán exixe que o atendan en galego e hai un conflicto enorme. E logo, a policía que denega os dereitos denuncia e persegue para que non pasen debates a facelo nunca máis, non? Bueno, pois eu vexo que o libro publicase neste contexto. Eu vou a volver a lervos este parágrafo porque entendo desde o meu humilde punto de vista de que o que hai tamén é a intención por parte de Elsa e de Marcos pois de dar resposta a esa pregunta, non? É esta situación da galega onda coa vontade propia para facer uso da lingua do país ou existen impedimentos materiais, situacións de coacción ou condicionantes de calquera tipo que obstaculicen o seu libre desenvolvemento? Pode materializarse o seu uso en todos os ámbitos? Ten a presenza necesaria para asegurar o seu uso? Podemos dispor dela en todo e para todo? Bueno, eles van a analizar ese tema xustamente no libro, capítulo a capítulo, nos distintos apartados. Porque, efectivamente, a miña opinión é que se fai necesaria un análise como este, poñela en riba da mesa, e chamarlle as cousas polo seu nome, porque non é indiferente, é dicir, estamos como estamos porque hai un partido político gobernando na Xunta de Galicia que ten unha determinada posición respecto do idioma, que non é de compromiso efectivo. E por iso estamos así. Nos falámoslo moitas veces no ámbito da Ciga Ensino, non? Nos notámoslo, é que se notaba nas asembleas que facíamos nos centros antes de 2009 e despois de 2009 o cambio de actitude cara á lingua do profesorado. Notouse moitísimo. O cal quere dicir que exista un goberno que intente ou se comprometa por completo coa lingua ten efecto. Ten efecto. E iso é o que necesitamos neste momento e por iso tamén é imprescindible contarmos con ensaios como este que nos sitúan na situación. Do libro van falar Marcos e máis Elsa. Bueno, Marcos Maceiras é o presidente da mesa, licenciado en Historia, profe de Historia, e Elsa, licenciada en Dereito, abogada, vicepresidenta da mesa, autora do libro de Praceres Castellanos. Eu creo que os coñecín os dous sendo estudantes. De Marcos estou sendo estudantes. Xa eran así. De estudantes xa eran así, non? Son estas persoas que teñen... Físicamente, queres dicir que... Eu creo que temos moita sorte de poder contar con persoas como Marcos e como Elsa, que levan, bueno, pois moitos anos de traxectoria, de moito compromiso, e que son optimistas e que están dispostos a continuar nesta loita, non? Eu, bueno, pois agradezolle o traballo que fan, a súa dedicación e, ademais, desexo que triunfen nos seus empeños, porque se vos triunfades nos tamén. Entón, tedes a palabra. Obrigada a Marta e obrigado tamén a Cartabón porque, bueno, sempre están dispostos a ceder este espazo de cultura que eu penso que é moi importante reivindicar hoxe en día as librarías como espazo de onde se mercan os libros, mas tamén onde se poden intercambiar, debater. Espazos tan importantes hoxe en día para ademais falarmos dun asunto como é a lingua, que as tres persoas que aquí estamos hoxe é un tema que nos apaixoa e que poderíamos estar horas e horas para desgraza de algúns outros, non? Este libro reflexiona sobre o marco legal do galego e como limita efectivamente o marco legal a nosa liberdade para falalo.
Abordamos situacións de prohibicións do galego en moitos ámbitos e de situacións reais de represión e de persecución dos galegofalantes. Violencia lingüística que poderíamos estar dicindo, tanto moitas veces no ámbito institucional, no ámbito sanitario, policial, en fin, hai moitísimos espazos nos que se dá. O que facemos no libro é contrastar a Carta Europea de Linguas Regionais e Minorizadas co Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega. Este plan é do 2004, contén 400 medidas, das cales non se puxeron en marcha porque chegou un momento en que Núñez Feixóo decidiu que isto era lesivo para Galiza. Puxo en marcha unha política, como acaba de dicir Marta, de persecución, unha persecución activa do galego que continúa aínda hoxe nos nosos días con Alfonso Rueda. E é que, no fondo, a súa política lingüística sí dá os seus fruitos porque é unha política lingüística lingüicida. Cando deixen de poñernos o zapato en riba, cando nos dean por fin a liberdade que cuestionamos, que teñamos neste libro, poderemos entón falar con liberdade e incluso despoxarnos de moito dos prexuizos, porque nas aulas, cando están combatendo os docentes os prexuizos na teoría, o que estamos tamén percibindo na práctica como eses prexuizos que viviron xa os nosos pais, os nosos avós, etc., uns prexuizos seculares, porque, no fondo, cando nos impuxeron o castellano, non foi que el triunfara pola súa sonoridade, nin que fose moito máis bonito, nin que houvese só 5 vocais porque é moito máis fácil, senón porque, como xa tamén analiza Carlos Gallón no seu libro, o libro negro da lingua galega, hai un fruito de imposicións, de represións, de castigos, de maltrato, de humillacións, e iso foi calando pouco a pouco, non é que vai no noso ADN, non. Simplemente que xa o levamos interiorizado na cultura, colonizados, porque é certo que no fondo, cando exercemos o noso dereito a falarnos en galego, partimos dunha situación de desvantaxe fronte ao castellano. O castellano, hoxendía, vivimos, saímos aí fora, e percibimos unha realidade, e sabemos como de privilexiado é a lingua. O privilexio é que cando vas ao xulgado, falanche en castellano, porque ademais tamén as súas aplicacións informáticas están en castellano, e dinche, ai, pois ese poder, se o teño que facer en galego, claro, se vas a notaría, e queres que un documentiño este en galego, e que teñen que mandar a traducir a Compostela. E resulta que demora 2 semanas. Nada, ti podes esperar. O mellor tes apuro por vender aquela finca que che deixaron, máis agarda 2 semanas, porque, en fin. Eu sempre fago a comparativa do poema de Celso Emilio Ferreiro, Deitado fronte ao mar, que é lingua proletaria do meu pobo, e como lembraredes, porque é moi coñecida, e ademais preside a fachada desta libraría, di: lingua proletaria do meu povo, eu falo porque sí, porque me gosta, porque me peta, e quero e dame a gaña, porque me sai de dentro, alá do fondo dunha textura ceda que me abrangue, ao ver tantos patufos desleigados, pequenos mequetrefes sen raíces. Abonda con esta vontade. Realmente este é un canto a falarmos galego, mas somos conscientes de que en liberdade non o podemos falar con liberdade. E eses patufos desleigados, que daquela aludía Celso Emilio Ferreiro, seguen aí. Uns están entre nós, son daqui, teñen raíces galegas, mas outros proceden de fora. E viñeron a impoñernos os límites a hora de usarmos o galego, porque no fondo, consideran que o galego é unha lingua subordinada, relegada, a que se lle tolera certas cuestións, mas sempre no seu límite, cun marco legal moi determinado. E cando nós collemos a lei e dicimos: entón podemos facer isto en galego, entón podemos solicitar o consentimento informado no Sergas en galego, entón podemos ir á notaría e pedir que fagan esa escritura en galego, entón empezan os problemas. Sí, pero non, pero temos entre nós persoas que sufriron en carne propia a represión. Pois temos unha Constitución española que impuxeron unha oficialidade reforzada en beneficio do español, porque non só recoñecen o dereito a usalo, sino tamén o deber de coñecelo. Mentras que o galego goza de oficialidade simple, e só temos o dereito a usalo, mas non existe o deber de coñecelo. E isto supón unha clara desigualdade, un marco xurídico desigual que contribúe a manter un histórico desequilibrio
que mesmo chegou a recoñecer en 1994 en sentenzas ao Tribunal Constitucional. Atopamos patufos desleigados poñendo a trancos a nosa vida cando pretendemos desenvolvela as 24 horas en galego, sen que fagan nada ademais os que están obrigados a facelo, e estou a referirme á Secretaría Xeral de Política Lingüística. O artigo 9.2 da Constitución e o marco legal non o puxemos nós, non inventamos nós, é dicir, puxeron outros. A Constitución española di que os poderes públicos están obrigados a remover todos os obstáculos que impidan a vida dunha persoa en plena igualdade. E eu pregúntome onde está a igualdade para nós podermos vivir en Galiza, igual que un señor de Murcia que irá á súa notaría, pedirá a documentación en castellano, que irá supoño que irá aos tribunais e lle darán unha sentenza en castellano e todos os seus dereitos se desenvolverá na lingua dese lugar sen ningún tipo de problemas nin de complexos. Iso non sucede aquí, e vou botar man de titulares que así o acreditan. Vou comezar con un titular de 1990, non quixen remontarme moi atrás, porque así, máis ou menos, imos seguindo fío de todas estas novas, porque supoño que algúns as coñeceredes. En 1990 abrironlle expediente sancionador a Erika Mel, unha empresa de Arzúa, por etiquetar en galego. Sitúo aquí, chamo a atención, porque para min o mundo da empresa é un espazo no que temos que seguir traballando e un espazo no que cando empecen a exixir nos currículos e valorar a lingua galega será entón cando empece a coller prestixio e até entón seguiremos sufrindo a represión. 2005, unha parella de Ferrol tivo que casar a través dun intérprete que traducía para galego. Sí, absolutamente pintoresco, mas sí. 2023, seguimos co mesmo problema, nada máis que quen oficia ten que ler 3 artigos do Código Civil, artigo 66, 67 e 68, que fala da igualdade entre home e muller, dos dereitos e deberes que teñen ao mesmo tempo, etc. E resulta que hai aínda encargados do rexistro, concretamente nesta cidade, que se negan a oficiar en galego. 2006, unha traballadora asegura ser despedida por falar galego no seu traballo. Monseirago traballaba entón para unha asesoría e foi chamada pola súa superiora porque se enteirou de que estaba a falar galego cos seus compañeros de traballo máis cos clientes. Gravísimo. 2013, Queremos Galego recorre a sanción imposta pola subdelegación do goberno pola celebración da manifestación do 17 de maio. Isto foi debido a que, supostamente, non tiñamos servizo de orde e entón a tentación de sancionarnos, porque como todos os anos saímos en manifestación, pois isto hai que reprimilo. Unha constante que nos aplica en a Lei Mordaza. A Lei Mordaza é usada continuamente no asunto de Rianxo, que facía antes alusión Marta, que de repente empeza a ser dunha cuestión mínima que unha persoa solicita ser atendido en galego nun centro de saúde, vai medrando como unha bola de neve, e isto é imparável. E agora resulta que os delincuentes somos nós. E resulta que a este cidadán lle negan a atención en galego, busca amparo da policía local, a policía local dille literalmente estamos en España, non tienes derecho, cando existe normativa, legislación que ampare estes dereitos. E isto vai increscendo ata que de súpeto pois acabamos denunciados a Marcos Maceira e outra compañeira da mesa por inxurias á policía local, e xa veremos en que remata, porque isto pois non fixo máis que comezar. Continuo cos titulares. 2015, algo especialmente grave na medida en que afectou a unha menor. Os menores son persoas normalmente moito máis vulneráveis, pois debido precisamente á súa imposibilidade de defenderse, de carecer dos recursos dos que carecemos moitas veces as persoas que somos conscientes, que falamos conscientemente o galego, que decidimos no seu día tomar a decisión de facelo. O Centro Hípico Casas Novas de Arteixo humilla unha nena de 10 anos por falar en galego. Dixeronlle algo así como as monitoras: cuando tú no sabes hablar, y es que si yo te hablo en castellano, tú tienes obligación de contestarme en esta lengua.
2015, a mesa convoca unha concentración diante do xulgado de Compostela en apoio á demanda contra os sergas por discriminación lingüística. 2019 tamén, os sergas, porque os sergas é unha administración, cada vez somos máis conscientes de que os poderes públicos están obrigados a prestar atención en galego, reivindicamos o noso dereito a poder vivir en galego e a exercer os nosos dereitos, e na liña do galego temos recibido moitísimas queixas no que os sergas é obxecto de reclamación. 2019, os sergas non pon a disposición das mulleres embarazadas consentimentos informados en galego, nen das mulleres embarazadas, nen outras moitas intervencións cirúrxicas. 2020, unha pediatra dos sergas desoe o galego dunha crianza de 7 anos, aquí en Vigo, no Álvaro Cunqueiro. A nai tivo que facer de traductora dun pequeno fronte a súa pediatra de urxencias. O contexto era tremendo, non se queda outra opción, como di Marta moitas veces, hai que claudicar, porque era unha situación na cal a vida do neno corría perigo, presentaba un estado de febre moi extraña, que lle dera de súpeto, e a nai tivo que facer de intermediaria, de intérprete, entre a crianza e a pediatra, na medida en que este se negaba a atender o neno que lle estaba explicando as cousas en galego. 2021, o goberno español mantén a sanción a un veciño de Rianxo por reclamar ser atendido en galego polos sergas. Tivemos que recorrelo, rebaixaron a sanción, non estamos, obviamente, contentos coa sanción que foi reducida ao mínimo, e seguiremos, supomos que seguiremos ata as máximas instancias até que quede sen efecto esta sanción. 2022, o Tribunal Superior de Xustiza de Galiza ordena a Axencia Tributaria garantir o uso do galego nas súas comunicacións coa cidadanía. Estábamos ante un obrigado tributario que premeditadamente fixo todo para que a Axencia Tributaria provocase un procedimento de prema, sabendo que a Axencia Tributaria non lle notificaría en galego. E el, cada vez que a Axencia Tributaria lle requiría algo en galego, en alguna notificación, el obstinadamente dicía: sí, mais quero que me notifiquen en galego. E isto derivou nun embargo que finalmente, a través da sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Galiza, tivo que retrotraer a Axencia Tributaria porque entendía este tribunal que estaban a conculcarse o dereito de escolla lingüística do obrigado tributario. 2022, a Xustiza obriga a Allianz a garantir as pólizas en galego. Unha empresa que solicitara a Allianz unha póliza de RC, de responsabilidade civil, mais a aseguradora inicialmente dera un proxecto, emitira un proxecto, cando a empresa lle dixo que sí, pero que quería en galego, empezaron os problemas. Entón a Allianz xa non quería saber nada, non quería contratar, mas tivemos que obrigalo a través dun xulgado. E resistíronse, tanto que se resistiron que até tivemos que acudir á execución, porque entendían que eles nada máis que ian presentar o proxecto. O proxecto pensaban que xa daban cumplimento, mas non, tivemos que facerlle entender que unha vez emitido o proxecto teñen X días para celebrar emitindo a póliza propiamente. 2022, expulsan por segunda vez en 6 meses un doente do Hospital Álvaro Cunqueiro por solicitar documentos en galego. Este era o mesmo doente que fora xa que tivéramos que solicitalo a documentación a través do xulgado no 2000... Bueno, antes comentei o caso. En fin, era unha operación reiterada que requería este doente, e os sergas unha e outra vez, facede a proba cando vaiades os sergas, teñades que ser intervidos, antes avisade de que o queredes, eu fíxeno. E resulta que atoparon nun caixón, porque esa é a condición do galego, estar en caixóns. Pode que exista, mas sempre no rexistro da propiedade. Cando subo, sempre digo: que non van ter o formulario en galego. Simplemente unha nota simple, non é nada do outro mundo. E dinme: non existe. Non, pero que a semana pasada xa mo deron no outro rexistro, entón sí que existe. Espera, entón fanme esperar 5 minutos ou 10, ou van buscalo aí atrás. En fin, que do galego temos moitas anécdotas, por desgraza.
No 2024, a Mesa denuncia que a UNED suspendeu un alumno por facer un exame en galego. Tamén o tivemos que... Esperemos que gañemos ese dereito, porque no 2004, curiosamente, o deputado no Congreso, Francisco Rodríguez, do BNG, preguntara ao goberno cal era o impedimento o obstáculo para que Heitor Mera, un profesor, fixera a tese e a tesiña sobre Bernardino Graña en galego. Entón, o goberno díxolle que efectivamente non había ningún impedimento. No 2004 non había ningún impedimento. Que pasou 20 anos máis tarde para que a Alvieito Lobeira lle deneguen a posibilidade de facer as probas examinatorias en antropoloxía en galego? E que conste que está facendo outros exames tamén non en galego e que se está aprobando sin ningún tipo de impedimento. Entón, algo hai aí que tenemos que desvelar. 2024, a Xuntar, que é unha asociación en defensa da lingua do occidente de Asturias, que se nós estamos mal, hai galegos polo estranxeiro que fora das fronteiras administrativas galegas que ainda están peor. A Xuntar, para nós é unha asociación que conta con noso apoio, dado que, son auténticos heróis, non? Se aquí é difícil defender o galego, ali é moito máis complicado, porque o Principado de Asturias é que os teñen absolutamente ninguneados e os tratan de asociar a unha variante do bable, do asturiano. Pois a Xuntar demanda ao goberno do Principado de Asturias pola denominación de o naviego, que é como pretenden, con este uso do glotónimo, pretenden extindilos do tronco común que é o galego portugués, para que así dependan da AIA, da Asociación Academia pola Lingua Asturiana, que é unha barbaridade. É algo completamente acientífico, na medida en que se é galego, ese galego que se fala na franxa entre o Eo e o Navia, é galego, non pode obviamente depender as normas ortográficas da Academia da Lingua Asturiana, senón da Real Academia Galega. E ben, 2020, 2021, 2022, 2023, 2024, hai a dúbida, concentrámonos en defensa do único topónimo legal, a Toxa. Porque nos chamamos a Toxa, porque nos chamamos o Grove, porque nos chamamos a Coruña, o Ourense, o Carballiño, e así, etcétera, etcétera, ata que incluso no 2022 tivemos que acudir ao Tribunal Superior de Xustiza de Galiza para que se permitise a concentración ante o foro a Toxa contra a deturpación do topónimo. Isto é o que sucede cando queremos exercer o noso dereito a falarmos, a vivirmos en galego en todos os contextos, en todos os ámbitos e evitando situacións diglóxicas. Porque sí, efectivamente, é moi complexo. Moitas veces se fan auténticas, chegas a situacións de heroicidade. Imagínanse que sucedería se isto que acabo de relatar lle pasase a un castellano falante en Galiza. Sería inaudito, claro. Sairíamos nas primeiras portadas na portada dos xornais. E que seguimos padecendo unha situación de imposición do castellano como se isto obedecese a causas naturais, como se fose, pois iso, a graza, a maravilla que é falar castellano. Esta é a situación que leva a que na franxa de idade de 4, 5 anos aos 14 se autoperciban como incapaces de falar en galego. Algo sen precedentes, algo que acontece por primeira vez na historia. Meniños, adolescentes, que son conscientes de que carecen de ferramentas, de recursos, de fluidez para falar en galego. Isto levounos, a esta situación levounos o decreto do mal chamado plurilingüismo, o decreto 79/2010. E que dicir da lingua na xustiza? Unha situación deplorável. Se durante moitos anos falábamos do 5%, de que as sentenzas alcanzaban un 5% en galego, estudos actuais podemos chegar á conclusión de que isto é moi falso, alcanzando nin siquiera un 1%. Atopámonos con funcionariado que fai auténticos esforzos por desenvolver o seu traballo en galego, porque carece de programas de aplicación informática. A Minerva Nox non dispón
de versión en galego, e incluso se deron pasos atrás, dado que no programa anterior, o Libra, si dispuñan, podían introducir nel programas, documentos, formularios, modelos en galego. Os xuíces para acceder á carreira xudicial, nada máis que un mérito saber galego. Aínda así todo, dignos aqueles que desenvolven os seus traballos, fan as súas sentenzas en galego, a dificultade que se atopan, teñen que primeiro facer as sentenzas nun procesador de textos en Word e despois trasladalos ao Minerva Nox. Isto obviamente fai que carezan de legislación actualizada, que teñan que facer uso eles propios de redactar absolutamente todo, e que recoñecen esas mesmas persoas auténticamente concienciadas do uso do galego, que o usan en estrados, recoñecen que cando fan documentos de menor valor, como son os autos sen materia, sen contido, digamos, contidos de fondo, que xa os emiten en castellano porque non poden permitirse o luxo de estar perdendo o tempo de traducilos ao galego porque non dispoñen diso no Minerva Nox. En fin, esta é a situación. Eu quixera ser algo máis optimista, máis isto é o que hai, se xamos realistas, máis fagamos sempre un exercicio de reivindicar o galego, de usar o galego ali onde vayamos, de facelo sen complexos, con valentía, sabendo que no fondo sempre teremos os nosos dereitos, porque o galego é unha lingua oficial, digan o que digan, o galego é unha lingua oficial. E en todo caso, aí estará a mesa para defendelos, porque, bueno, pois últimamente non saímos dos tribunais, pero non saímos dos tribunais non por nada, non porque se seamos conflictivos, non? Aquí Marta é unha persoa que nada máis que quere de tomar un té con xeo. O problema é que esa situación danse en contextos tamén moito máis graves. Estamos a falar de situacións de discriminación en ámbitos sanitarios, en ámbitos da infancia, que iso sí que debe ser paliado. Hai momentos en que non podemos escoller, nin tampouco podemos falarlle en inglés, non podemos. Decididamente o que temos é que exercer os nosos dereitos, e se hai problemas, pois teremos que facer que afloren, teremos que denuncialos. Bueno, boa tarde. Eu tamén agradezo a Cartabón a disposición e toda a colaboración que teñen coa mesa nesta presentación, mas tamén noutras que temos feito aquí con anterioridade, porque de agradecer que haxa, con todas as dificultades que hai, que haxa espazos, como dicía Elsa, que permitan, cando menos que haxa un pouco de debate, que haxa posibilidade de falar, non? De partillarmos tamén os problemas que temos día a día, non? En relación ao galego, as persoas que queremos vivir en galego o 100% do día, pois temos problemas, e seguramente un deles é que non temos oportunidade de expresarnos e de mesmo a partir dese do debate e de falar as cousas, procurar solucións que sexan atendidas desde logo polos poderes públicos. Agradecervos a vos, evidentemente, tamén a presenza aquí, e a Marta a boa disposición que tivo a presentar este libro, a pesar do atraco que lle fixemos xa inicialmente, porque, e máis tiñamos moito interés en que estivese pola súa traxectoria tamén, porque é unha referencia na loita pola lingua que se concreta mesmo aquí na zona de Vigo como unha das portavoces de Queremos Galego, xa sin falar do sindicalismo, do seu activismo en tantos sitios, tamén na versión literaria, que é unha honra para nós contarmos tamén aquí con Marta como presentadora. O obxectivo do libro, comentaba Marta antes, non era inicialmente responder a unha serie de cuestións que efectivamente xa presentamos directamente na contracapa, non? Realmente, xa cando comezamos a traballar nel, non na fase final, que xa foi xuntar todo e presentalo na forma de libro, non? Senón
xa previamente nos informes nos que a mesa traballou moitas veces para presentalos en Galiza, a maioría para organismos internacionais como o Consello de Europa ou o Consello de Dereitos Humanos das Nacións Unidas, onde, por certo, estaremos xa case con toda a seguridade o día 30 de abril no exame periódico universal que se chama o Estado Español por vulneración dos dereitos lingüísticos. Isto é un exame que se fai a cada Estado, no caso do galego, aí estaremos de novo. O caso do Consello de Europa foi coñecido estes días. O que é descoñecido ás veces é que se houve esta recriminación ao Estado Español, que non é a primeira, non é a terceira, a cuarta, se temos en conta o documento que sacaron entre o período anterior e este, non? Se esa recriminación existe, se esa exixencia do Estado Español e a Xunta de Galiza existen, é porque a mesa estivo batallando, usando os escasos medios que ten, pero tentando usalos con toda a forza posible para que isto fose así, non? Porque ademais, concretamente, no último informe houbo moita intencionalidade tanto por parte do Estado Español como por parte da Xunta de Galiza de que este documento ou esta recriminación de cumprimento da Carta Europea das Linguas e Regiones Minorizadas non se producise, non? Mesmo se collemos o documento tal como se publicado, hai unha parte da resposta que lle deixan por primeira vez. Desta vez o Consello de Europa mesmo reduciu, acabou facendo algo moi injusto, que foi reducir as pretensións iniciais, rebaixalas para favorecer que os Estados encaixasen no cumprimento da Carta, non? Ainda así non foi posible, pero ainda así a Xunta contesta e di cousas como que non coñece ningún problema en Galiza por pedir escrituras en galego nas notarías. Isto dice así directamente, non? Que a partir de que na saúde, no sistema sanitario non hai ningún problema, que o problema é que hai médicos que proveñen de outros, fundamentalmente de América Latina, que como se fose un problema reducido a un problema individual de algúns traballadores públicos e non un problema xeralizado en determinados ámbitos, non? No caso da xustiza, onde ademais negan calquera problema con este programa Minerva Nox, non? Fundamentalmente negan todo, pero extremos que chegan ao ridículo, non? Ata o punto de que, concretamente na queixa que nos formulábamos e que foi parcialmente recollida, que era relativa á posibilidade de existencia de prensa en galego, porque todo o mundo sabe que o único xornal impreso en galego neste país é o único tamén que non conta con ningún tipo de axuda por ser editado en galego neste país. O único medio que non recibe subvención por escribir en galego, por ter páxinas en galego, é precisamente o único medio que está íntegramente en galego. Só hai un e é Nos Diario. Os expertos do Comité do Consello de Europa cuestionaban a liberdade de expresión do que les chaman comunidade galego falante, precisamente por isto, non? E a resposta da Xunta é pouco máis que, están vostedes cuestionando que vivamos nun Estado democrático de dereito, non? Isto é casi literal. Claro, evidentemente, nos cuestionámoslo, non? E a isto dedicamos esta publicación tamén. Xa comezando desde o título, non? Fálase moito de hoxe o conselleiro de Lingua, de Cultura e Lingua, non sei o uso que fai nin dunha cousa nin da outra, mantivo unha reunión, publicaba agora en Twitter hai un pouco, do Consello de Linguas, que por certo tamén é un órgano do Estado, un organismo do Estado, que se reúne despois de que existísemos na mesa moitísimas veces, tamén a nivel europeo e a nivel internacional, na propia ONU, que tiñan ese órgano parado desde o ano 2009 e nunca máis se reunira. Agora, desde o ano pasado, parece que se comeza a reunir. Pois o conselleiro dicía que foi ali a defender a cordialidade que existe, a cordialidade que hai en Galiza co propio galego, non? Isto despois deste informe do Consello de Europa de Antonte e uns días despois de que do 20 aniversario do Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega. A cordialidade e a liberdade, que tamén é outro termo que se emprega moito e que a máis se empregaron moito, concretamente Feixóo, non? Cando chegou a Xunta, xa viña de antes, tamén non todo que hai os problemas do galego veñen de aí, moitos, falaba Elsa do libro de Carlos Callón, e xa na actual fase institucional no Estado, desde o ano 68 aquí, podemos falar mesmo, falamos no libro, das sentenzas consecutivas no 86, do Tribunal Constitucional sobre o catalán, o galego e o euskera, non?
A liberdade, claro, parece que o problema que temos nós, ou se queremos vivir en galego con algún tipo de liberdade. Claro, nós aquí procuramos darlle a volta, de aí ven precisamente o título que poderíamos ter colocado en interrogantes, non? Si, efectivamente, hai liberdade ou non hai pro galego. Nos, a partir destes informes do Consello de Europa, as Nacións Unidas, a partir da análise tamén do Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega, en relación aos obxectivos que tiña este plan, que estaban moi definidos, e das medidas que teñen, pois imos entrando en cada unha das áreas, tanto da Carta Europea como do Plan Xeral, non? Se entramos no caso da xustiza, está ese 1% que demos descoberto e que o situamos, ademais, como tope donde pode chegar o galego, non? Os informes do Tribunal Superior de Justiza de Galiza sobre o uso, sobre a presenza da lingua tanto nos servizos lingüísticos, na traducción de expedientes ou de documentación, na traducción de galego a castelán, de castelán a galego, non? Na revisión de documentación sitúano nun 0,08% de todo canto se produce anualmente en Galiza. Isto é, cando menos, a cantidade de textos en galego que poden ser pois, que un xulgado se fagan originariamente en galego e os pasen a castelán para calquera procedimento, ou ao revés, mesmo que unha parte solicite o documento en galego, pase por servizos lingüísticos para a traducción e para que este en galego. Bueno, a única cifra oficial que existe sobre isto é o 0,08%, que penso que xa no último é do 0,04%. Xa vamos mellorando. Pasamos de nada a case nada. Ben, pero o outro dato que xa para nós é máis definitivo, porque abrangue unha cantidade moi grande, non é o que deu a propia CIGA, que di que no ámbito do social eles pois colocan o 20% dos casos que existen. En todo solicitan, como a Carta Europea das Linguas di, non? Que o procedimento se desenvolva en galego, e só conseguen en menos de 1% dos casos onde é solicitado. Ou seja, este 1% realmente é o 1% dun 20% que temos, unha mostra grande, non? Se se pide o 20%, só se consegue non. Pero, é unha cifra optimista, digamos. Aí estaría o uso do galego na xustiza, claro. Que liberdade hai para unha lingua onde non hai posibilidades as posibilidades de usar a lingua propia son mínimas, non? O que o dereito a xustiza, que é un dereito humano, precisamente, que dereito a xustiza hai se solicita en galego. Mesmo o Estado, no informe que presentou o Consello de Europa, aquí está todo bastante explicado, non? Precisamente para dicir que eles cumpren a carta, non? Que se cumpren perfectamente, e nós tivemos que desmontar tamén o Consello de Europa. O Estado di que, aínda que a carta di que se pode facer calquera procedimento en galego a petición dunha das partes, eles recoñecen esa posibilidade porque, xa non lembro o artigo da lei da lei prejudicial, permite que o xuiz ou a xuiza decida en que lingua se fai o procedimento. Ou seja, non depende da vontade das persoas, non? Senón da vontade, desde logo é darlle a volta completamente o que di o propio artigo. Noutro ámbito como do ensino, claro, que liberdade hai para unha lingua, que os datos oficiais coñeceremos o próximo 11 de outubro os últimos datos sobre o uso do galego, sobre o coñecemento do galego no ensino, non? Pero os que temos agora mesmo falan dun 24% de menores de 15 anos que din non ser capaces de expresarse mínimamente en galego, de manter unha línea, vamos, que non se siente capaces de falar galego. Poderán ler un texto, iso non dubida ninguén, se chegan, non sei, aí Marta, que é profe de galego, entre outras cousas, pero, iso é, cada vez formalmente, o que o propio alumnado declara, e falamos de menores de 15 anos, que son persoas que están en etapas que son obrigatorias na educación, isto vai de 5 a 15, justamente, o que afecta a etapas de ensino obrigatorio. Curiosamente, este estudo do IGE, o último que vai sair, estaba anunciado para hai 2 semanas. Atrasaron a publicación para o 11 de outubro, que é xustamente o día anterior a Ponte do Pilar. Non sei se terá que ver co resultado. En todo caso,
é curioso que un estudo do ano 2023 se continue atrasando a súa publicación, non? Bueno, aí está efectivamente o decreto de plurilingüismo, mas non só, e nos aquí tamén o comentamos no libro, non? Está, e o Consello de Europa tamén advertía diso, a inexistencia de materiais didácticos en galego. Isto podese ver con moitísima claridade en infantil, podese ver con moitísima claridade en primaria e evidentemente en secundaria. E ademais agrávase co programa de ISGAL da Xunta, que é o que fornece nos 60% dos centros que teñen a ISGAL, é o programa, digamos, de libro digital. Non podemos chamar de outra cousa, un PDF. É o PDF que dá a Xunta, que está concentrado ademais en 4 editoriais. Bueno, aínda que se queira cumprir o decreto nos máximos que lle permite o galego, non se pode, porque as materias nas que o galego non está prohibido, non se pode, en moitas delas, usar o galego simplemente porque non é oferta. E nos casos de haber oferta, claro, para 4 publicacións, se cadra unha está en galego. Bueno, as táboas están explicadas no propio libro, non? Que mesmo onde hai materiais, non hai posibilidade de uso do galego, porque, claro, se hai 3 editoriais, o centro escolle unha, e justamente, claro, isto impide que se chegue nunca a ese 50% ou 50% ou 3% que fixa o decreto de galego no ensino secundario, non? Bueno, e ademais a distribución da carga horaria das materias, precisamente aquelas as que está prohibido o galego son as que máis carga horaria teñen, entón se nos xunta todo, e iso é inicialmente independente do decreto, porque isto depende da lei educativa de cada momento, mas sempre son as materias onde o galego está prohibido os que máis carga horaria teñen. Entón xa inicialmente hai sempre unha descompensación que tampouco se pode compensar precisamente por esa ausencia de materiais didácticos, non? Bueno, no caso da administración, o caso de Rianxo que se comentaba antes é un exemplo, bueno, vale para varias das cuestións que nin feito a propósito, varias cuestións que comentábamos aquí nesta publicación. Bueno, comentaba Elsa, é unha persoa que se dirixe a un centro de saúde, a un cribado da COVID, algo aparentemente normal, ata que se lle ocorre esta persoa dicir, bueno, quero ter atención galego conforme, ademais, o dereito que ten. Recibe xa inicialmente no mostrador por parte dunha traballadora do Sergas insultos, esta traballadora do Sergas acaba botando ali e chama a policía local, sin coñecemento desta persoa, que ao sair da porta do centro de saúde diríxese a 2 policías que está vindo vir de frente e dice, mira, acaba de pasar isto, coa idea de denunciar a situación á propia policía. E o que se encontra é que a policía denuncia, bueno, e a policía ademais enfádase porque levamos a cuestión a xuízo e a policía non é capaz de demostrar o que inicialmente estaba acusado, que era de ter montado ou de ter alterado o funcionamento do centro de saúde. Iso non se demostra, bueno, porque evidentemente non aconteceu, por iso non se demostra. E entón a resposta da policía é dicir, bueno, como perden unha cousa, van ver se denunciando a mesa neste caso conseguen, bueno, pero é un exemplo de adelantamento de coacción, non? Cando a nós, a mí pasoume esta mañá ainda, pasarabos a vos todos os días, cando nos chaman de unha compañía destas de teléfono ou de, non sei, de gas ou da luz a facer estas ofertas maravillosas que nos fan e tal, e dicen, e non ten atención galego, pasa con moita frecuencia, que o primeiro que che din é, mire, hábleme castellano que estamos en España, decir, claro, pero primeiro, é vostede que me está chamando a min, non ten ningún interese na súa chamada, claro, non comece con, bueno, non teño que levar unha reprimenda ainda por riba por falar na lingua que quero, na que é a lingua do meu país, e a que está máis, efectivamente, ten, cando menos, certo recoñecemento legal. Bueno, pois isto foi o que lle pasou, claro, a esta persoa de Rianxo na versión de funcionarios públicos, non? Pero claro, se non hai, se a legislación de consumo, que tamén analizamos aquí nisto, só garante que efectivamente nos temos dereito ao uso da nosa lingua, mas non temos dereito a recibila, nin temos dereito a que se nos notifiquen as cousas en galego, a información sobre os produtos que consumimos, as instruccións sobre calquera cuestión, bueno, a publicidade toda. Isto está recoñecido, mas iso está recoñecido por español, non? Bueno, son cuestións que marcan un pouco tamén cal é a diferenza entre as linguas, non? Aquela sentenza que falaba antes do Constitucional de 86 ven dicindo que lingua oficial con todos os elementos para sela é o español.
e logo, a partir de aí, hai outras linguas que son propias, que é o que interpreta a Constitucional, que significa termo propias, que son características dun sitio, mas que iso non pode levar a que se igualen. Isto ven a conto do deber e do dereito, da diferenza que hai entre o texto constitucional e o que se propuña inicialmente na Lei de Armonización Lingüística, que igualaba o deber de coñecemento e o dereito a usala en relación ao galego e ao castelán. O Constitucional eliminou isto e dai derívanse as consecuencias, sobre todo, no ámbito público, non? Mas, ademais, no caso dos Sergas e dos organismos públicos galegos dependentes da Xunta, hai obriga de coñecemento por parte do funcionariado, mas isto non pasa na Administración Xeral do Estado, por exemplo. Pero non pasa, bueno, e o Estado atrévese incluso a negalo de alguma maneira no informe o Consello de Europa, non? Non están definidas, cando o Estado saca unhas prazas, non sei, fan falta, non? En Facenda, 1000 prazas. Non di tantas teñen que ser para Galiza para cubrir a oficina de Vigo. Entón, por tanto, estas precisan un mínimo requisito lingüístico, que é o lóxico, non? Que, claro, de aquí sai outro argumento ás veces, que é o típico, sai estes días no caso de Baleares, non? De, claro, ti que prefires, que te operen alguén que saiba galego ou alguén que saiba operar moi ben? Claro, pero é falso. Para operar no Estado español fai falta saber español, é obrigatorio. Non pode vir o mellor médico do mundo ou o que máis sabe do que sexa, o premio Nobel mundial e non sei que, ese non pode operar no Estado español se non sabe español, porque efectivamente pode presentar o título, pode ser cidadán europeo, pode obter a praza, mas se non ten os estudos finalizados con certificado español, ten que presentar o certificado español, da igual que sexa unha eminencia. Claro, ese problema por español non existe, existe só no caso do galego, e non só no ámbito da saúde, non? En xeral, na administración. Bueno, iso acaba derivando en que en Facenda, por exemplo, en un órgano que é moi habitual que non haxa posibilidade de ter a mínima documentación en galego, no IRPF, por fin sí, despois de moito batallar tamén desde a mesa en relación a isto. O que pasaba, por exemplo, cando existía aquel programa Padre, era que saía a versión en galego do programa Padre, non? Este de facer a declaración da renda, saía normalmente sobre 2 meses despois de comezar a campaña da renda. Claro, as persoas que queríamos facelo en galego non nos daban 2 meses máis de prazo para facer a declaración da renda. Os prazos aí computaban igual, o remataban igual para todo o mundo, pero en galego tiñamos menos prazo, menos tempo para facelo. Iso, afortunadamente, xa non é así, aínda que tampouco, bueno, aínda que continúa habendo dificultades, sobre todo noutros procedementos, non? Bueno, non falemos xa mesmo naquela legislación que recoñece a posibilidade de uso do galego como de seguros, non? Bueno, a posibilidade de ter un seguro en galego despois de moito batallar, ainda batallando moito, son bueno, realmente reducidas, non? Bueno, son cuestións que, como comentaba, tratamos aquí en moitos ámbitos, prácticamente todos, cando menos estaba no plan xeral. O plan xeral é unha cousa que é importante porque, como dicía antes, marcábase unha serie de obxectivos que, por concretar, eran que o galego estivese en todo, para todo, que houvese disposición de galego en todos os ámbitos e que esa disposición precisamente permitise comezar a reverter a situación da lingua, non? Claro, é moi difícil dicirlle a alguén o necesario que é falar galego e o bo que é para o colectivo, colectivamente como povo, que o galego siga existindo, cando logo non hai disposición e iso non se, por exemplo, no ámbito do ensino, non? Se iso non se contrasta coa realidade. Se eu quero falar galego ou teño intención, que é o que pasa e se detecta tamén nos estudos, non? Hai moita xente que quere falar galego, que lle gustaría falar galego, que lle gustaría transmitir o galego aos seus fillos e fillas, mas o que se encontran é cunha realidade que non permite facelo por estes problemas de ausencia en calquera espazo público e porque realmente está condenada mesmo legalmente a poder usarse no ámbito privado, mais que non sobrepase determinadas barreiras, non? Por exemplo, claro, eu podo falar galego aos meus fillos, o meu fillo e a miña filla, xa descontando o caso do ensino, que xa é de sobra coñecido, mais ao sair da escola, que posibilidades hai de que teñan actividades extraescolares que se desenvolvan en galego? Realmente poucas. Mesmo a pesar de que se pode requirir o Concello, se que organiza a actividade, ou a Xunta, ou a escola, ou a AMPA, pode requirir que, e a máis agora está claro despois dunha sentenza que do ano pasado, concretamente no caso da ordenanza do uso do galego da Coruña, pois requirir unha empresa
que usa o galego e na tramitación pública, na contratación pública tamén, pero claro, se non é galego nesa actividade escolar non ten oportunidade de usalo máis que no seu ámbito íntimo, no seu pensamento ou cando chega a casa. Se logo ve a televisión e os contidos en galego son aproximadamente dun 0,9%, que é a presenza do galego no ámbito audiovisual, que posibilidades ten de mesmo tomar referencias de lingua, non? Ou de, bueno, xa incluso ese 0,9% é discutible en algún caso que iso sexa galego, que sexa minimamente correcto, pero bueno, vamos a supoñer que sí. Bueno, podemos seguir así con todo e isto no caso dunha crianza, no caso dunha persoa adulta, pois exactamente igual, non hai posibilidade de que a lingua se reproduza de xeito natural e de xeito espontáneo como acontece en calquera lingua normalizada, que son as linguas as normalizadas nas que hai plena liberdade de uso, non? O caso en Murcia ninguén se lle ocorre pedir unha escritura en galego, xa ven de maneira natural, non? Supoño que se lle ocorrerá a alguén a decir, mire, quero en inglés ou quero pero non ningunha persoa chega ao notario e di que quero a escritura en tal de maneira natural, espontánea evidentemente libre, danlla en castelán. Aquí, en cambio, temos que facer casi de todo para conseguirlo, non? Bueno, por non seguir coa parte negativa, nós tamén vemos, e aquí tamén analizamos algúns datos que hai, que veremos o próximo día 11 de outubro se efectivamente se consolidan, que tamén hai unha tendencia social a reivindicar máis a lingua. Nos vemos, por exemplo, na mesa no aumento de queixas en relación á lingua, non? Bueno, no último ano tendemos ao redor de 1100 casos por discriminación lingüística, non? Por vulneración de dereitos lingüísticos. Subiu moitísimo, bueno, parece que incluso na administración galega, no caso dos Sergas, son moitísimos, na Xunta, bueno, faltan moitos outros e necesario que a xente se queixe máis. Tamén sería necesario para nós poder ter máis socios e socias para atender tanta demanda ou ese aumento da demanda, pero iso xa deixo que o fagades o sair daqui, entre na página da mesa e vos asociedes. Pero logo hai dous datos que eu penso que reflicten moi ben esta situación, que é o aumento do número de pais e nais que se dirixen en galego aos fillos, que é un dato que por primeira vez en décadas, por non dicir séculos, aumentou no último estudo do IGE, no do ano 2018. Veremos se esa mudanza na tendencia se consolida de alguma maneira, cando menos se mantén plano ou sigue ascendendo, non? E logo, o número de persoas que din escribir en galego sempre, que tamén indica a conciencia que hai sobre a escritura. Marta sabe ben, é un acto que é plenamente consciente, non se escreve, aí xa non me meto en... É un acto plenamente consciente, o que cando menos implica consciencia de facer o que e certa reflexión, non? Ou habitualmente implica certa reflexión. Que haxa, que se incremente tanto, ademais, o número de persoas que di escribir en galego, indicativo, ademais, tamén porque é un acto que non sempre, aínda que nos pareza que sí, non sempre podemos facer en galego. Entón indica como mínimo unha vontade de facer, non? Ás veces é un acto tamén que polos propios números non se corresponde coa práctica social, mas sí cunha certa vontade reparadora que é a que pode reverter precisamente a situación da lingua, porque, despois dos máis de 500 anos que reflectía Carlos Callón no seu libro, do que comentamos aquí, que a pesar de todo o galego exista, sigamos falando galego, pois esta librería chea mesmo nunha cidade como Vigo, que ten a fama que ten, seguramente moi injusta en moita medida, quere dicir que algo sigue vivo en nós, e iso é o que pode comezar a reverter as cousas, e polo menos hai entidades como a Mesa que fan ou que tentan que reverter a situación, darlle a volta, pero sobre todo hai moita xente que día a día fai todo o posible para que o galego siga existindo e se recoñeza por fin como unha lingua absolutamente natural, con toda a liberdade de poder usarse no noso país, que en vez de ser unha lingua cooficial, como se empeñan en lembrarnos directa e indirectamente ou por todas as vías posibles cada día, sexa realmente a lingua oficial, precisamente por ser a propia e a única lingua que ten este país e que este país creou. Máis nada, por agora, moitas gracias.
sei se queredes facer algunha intervención. Bueno, xa Iago xa preparado. Veña. Bueno, sí que é certo que hai unha cousa que hai que precisar tamén, que hai un colectivo de profesorado que está exercendo unha violencia bestial contra alumnado que se expresa en lingua galega. Lo digo porque teño este ano unha compañeira que é paleofalante, que de familia galego-falante, e cando chegou a idade da adolescencia sufriu un proceso de violencia bestial por parte dunha parte do colectivo docente. Quero dicir que tamén moitas veces incluso temos enemigos dentro da propia casa. Bueno, a ver, se cadra é unha reflexión, pois, efectivamente, iso acontece, todos temos experiencia seguramente, non? Agora, como colectivo en xeral, se cadra injusta, porque tamén se un colectivo que procurou manter, bueno, se un colectivo insumiso do decreto de plurilingüismo e do profesorado, seguramente sorprenderíamos se fósemos a un centro e vísemos a cantidad de profesorado que sigue dando matemáticas en galego ou física e química en galego, a pesar da prohibición e xogándose, bueno, pois, a propia situación que ten. Logo sí que nós aquí entramos, bueno, nunha cuestión que xa se comentaba nunha publicación tamén do ano pasado de Miguel Carnota, sobre os casos de bullying e de acoso ao alumnado por parte do alumnado tamén. Bueno, e coa connivencia tamén de parte do profesorado. Bueno, e a mí sorprendeunos cando comezamos a facer todo, comprobar que nos protocolos contra o acoso da Xunta, que existen variados e por moitos motivos, non? Concretamente no ámbito escolar, non existe nada, ou non hai ninguna referencia en todo isto á lingua. Cando un caso que seguramente calquera de nós, se fai un repaso a súa vida, poderá comprobar na súa propia biografía persoal que eses casos existen, non? Claro, sin embargo, non hai nada, non hai ninguna acción da Xunta, nin información ao profesorado, nin nos protocolos de actuación na violencia, na prevención ao acoso escolar, que fale diso. Claro, a primeira cuestión é nomear algo para sabermos que existe, non? Bueno, isto Miguel Carnota comentaba naquel Lingua, poder e adolescencia. Lingua, poder e adolescencia, e nos, bueno, aquí fais un pequeno comentario a respecto diso. Sí, eu, por exemplo, puse en contacto con Miguel, porque precisamente quero estudar a evolución do que vai pasando na aula ao longo do curso. Eu son dun ciclo formativo que unha das materias é intervención social, e efectivamente isto tamén é un tema de intervención social, un tema sociolingüístico. Para min é importantísimo pois que haxa un ambiente propicio galego nos centros de ensino, e a veces isto é unha paraugas que dentro a ver si se cumple. Mira, dúas cousas. Cando na notaría non che dicen, no, se queres o testamento en galego, espera 2 semanas. A ver, serían eles os que non teñen interés en ter as cousas en galego, ou é que tería que mandarllos ao Estado uns formularios ou algo para que o tuveran? Cal é aí? Teñen a obriga, ademais en moitas notarías si está, pero quedalles moi bonito na sala de espera, algo así como aquí atendemos, tamén podes pedir a túa documentación en galego ou algo así. A cuestión é que o grave é que non teñan persoal formado para atender inmediatamente, así como terán para o castellano, atender a aquelas persoas que solicitan esa documentación en galego. Iso sería o idóneo, non? Que o remitan a Compostela, creo que a Secretaría Xeral de Política Lingüística, porque unha vez tamén tivemos un problema e acabamos preguntándolle ao colexio do notariado, mándano ali, e claro, terán o seu volume de traballo. Iso non é o normal. Ninguén manda ao colexio a Secretaría de Política Lingüística de Español, ao Ministerio de Xustiza, para ver se está todo correcto en canto ao castellano. O lóxico é ter competencia, que é unha cousa que tamén chama atención, porque supostamente se ven a certo nivel, e é verdade que nas notarías
xa se require unha especialización por canto a materia. Non estamos falando de que o alumnado ten que sair das estudos regrados con competencias lingüísticas en galego. E logo que pasa cando entran a traballar nunha notaría e non saben redactar un testamento? Aí pasa algo. É un síntoma máis da eiva na que vivimos. Aí temos persoal que non está capacitado para realizar. E máis, eu nalgún caso tiño visto a anomalía de que traducida o documento pásano de novo por un traductor automático e acabamos vendo esperpentos como no canto de dos rexistros, porque o sistema interpreta que dos é un ordinal e entón acaba hipertraducindo, galeguizando e son, bueno, a tema das notarías dá para moito. A resistencia, ademais, a dar documentos. Recentemente tivemos un caso no que a vendedora quería vender en galego e a compradora quería comprar en castellano. Non hai ningún problema, é dicir, está incluso contemplado até eses niveis. Non sei se o 608 do regulamento do notariado que estima que en caso de discrepancia vamos a 2 columnas e todo o mundo contento. É dicir, está tal. Que sucedeu? A notaría dicía, non pode, o notario di que só o fai nunha lingua. Tivemos que intervirnos para dicir, hai algún problema por aplicar este artigo? Non. Rapidamente mandamos e xa traducimos e todo ben. É incrível a resistencia que atopa o cidadán na exercicio dos seus dereitos, é que é incrível. No, pero xa, que lingua oficial é esa que ti solicitas un documento, bueno, xa non é que esteas pagando, que iso xa é, bueno, o que tes dereito. E se o queres na tua lingua, que en teoría é oficial, estar coñecendo non sei canto, tarda, ainda que sexa un día máis, ou ainda que tarde media hora máis. Se de principio ti solicítalo, pois que chodean. Non, claro, se pides en español inmediato, senón, e se tes un trámite urxente que queres facer e que dependes diso e que che acaba un prazo en 24 horas, que faz? Iso non é coacción. Ou faz en español ou, vamos, ou te fodes. Iso é así en todo. Ou isto, ou é así en español ou acabamos aquí a conversa, non? É así sempre, en prácticamente todo. Entón, claro, onde está a liberdade para nós? E logo se queixa, non, que está todo por aí, pone a gas las señales de tráfico, non sei que, bueno, pois moi ben, pero nós que posibilidade temos de usarlo e usarlo non no noso foro interno ou na nosa vida privada, poder usarlo públicamente e mesmo ter devolución, porque noutros ámbitos con respecto ao español é obrigatorio tamén. Entón, que ese recoñecemento que o español ten en España exista para o galego, se iso é o que é unha lingua oficial, entón o galego ten que ter ese mesmo status como lingua oficial, non a todos os niveis. Mira. Perdón. Digo que o de que te digan que tarda máis tamén un elemento disuasorio, decir, de esa forma, pues, a inmensa maioría da xente desiste e bueno, pues contribúe a que non se use. Pero o que a mí me pasou o que me decía na notaría, aparte de todo, é que o tiñan que mandar a un departamento, creo que era algo que tiña que ver con política lingüística da Xunta, pero que era ali onde o traducían ou redactaban, e que sin ese requisito non o podían dar por válido, porque é dicir, non podía eu ofrecer a traducción do documento, porque podría non ser legal. Supoño que non sei se é que o mandan a traducción, a traductora, danse caso de todo tipo, é dicir, danse caso de todo tipo. Hai xente que se ten ofrecido para traducir o documento e o aceptan, e hai outras notarías nas que necesariamente requiren a intervención da Secretaría Xeral, cousa que é o absurdo, non? Porque é como se necesitase levar un selo do Ministerio non sei que, validando que esa lingua, que iso valida. Exactamente, e requiere o mesmo competencia. E en ese correcto notario que ten que dar fe pública, todo ese tipo de cosas, teña que saber a lingua na que se fala no territorio. Iso, claro, entón, o problema mandancho a ti. Entón, claro, ti traduces, se te admiten ou non te admiten. Eu dixen unha vez a un oficial na notaría, me dixen, non, porque entón tens que traducilo ti. E dixen, canto desconto. Pero non, pero aquí non se, bueno, a exposición de folios, non, ou de páxinas,
Pero non hai desconto. Xa me informaron. Eu non sei. Falase traducir, é dicir, Eles falan digamos que o español. documento bo é o español. Exacto. O outro é unha traducción. Sí, que se partese diso, é dicir, hai unha versión, é a secularización da lingua, non? Redáctase en castellano e despois mándase a traducir, é a versión B, é a versión B. Queren asegurarse de que esa traducción é correcta, o cual me parece ben, pero non tiña por que ser unha traducción, porque o documento original en galego. Bueno, e acabanos helando con, cando xa o remate é e doi fe, e dis, claro, se non pos e doi fe, é que todo o documento en galego e doi fe. Vale. Nemesio. No, eu decía que efectivamente é un exercicio de resistencia o falar galego pois, no noso propio país. Isto é certo, todos os atrancos de que falades son verdade, que me decides a min que desde que se pudo facer as demandas en galego, todas as dicen en galego, e que ademais son un reintegracionista e que tiña que axustar aquilo o máis posible para que, bueno, non fose reintegrado de todo, porque xa non tal, sempre me puñan pega. Pero eu o que me retiro, mira, eu vivo en galego desde fai moitísimos anos. Como cousa curiosa, ao mellor podo decir, eu coa única persona que falo en castellano é coa miña muller. Que absurdo, bueno, pois é un absurdo. Pero eu observo, non teño problemas de relación desde fai moitísimo tempo, non teño problemas de relación por utilizar o galego. Podías dicir ao mellor inicialmente en Ourense que éramos pois unha cidade máis galeguizada, entonces era máis normal que entre nós nos faláramos en... Pero claro, cando cheguei a Vigo, Vigo máis duro, non? En cuanto a... Eu te podo decir, vivo nesta cidade nuns ámbitos sociais moi diferentes e nunca tuve problemas con falar galego. Falo exclusivamente... Elsa, que pobre, claro, e falo exclusivamente galego. Entendo perfectamente que os máis afectados neste tema son as crianzas, porque non entenden a discrepancia que pode haber entre que fales en galego, despois que outro que fale en castellano. Pero dentro do que é a sociedade, eu veño observando que esa oposición, non sei, o mellor é pola situación de cada un, pero eu nunca notei problemas, nin en Vigo, moito menos en Ourense, para relacionarme en galego. E podo che dicir unha cousa, a unhas tertulias que tiña aquí en Vigo, que era no Gales, iba o xefe superior de policía de Galicia, que era un tipo de Ourense, e eu estaba ali falando en galego. No, pero García Mañá é galeguista. Aquel non, aquel era dos fusileros na época de Franco. Era un tipo peligroso. Pero ali estaba, e eu seguía falando en galego, e se me seguía considerando que podía pertenecer posiblemente a UPG, pero nadie se metía conmigo. Entonces, creo que si empleas con total naturalidade o idioma, si non o utilizas como imposición, oiga, eu estou aquí e falo galego porque estou na miña terra falando galego, que realmente podíamos ter esa actitude, pero si o utilizas como unha norma ordinaria e tal, a xente acaba aceptando. Non te vou a decir que convenzas a esa xente de que fale galego, pero sí de que o acepten. Nos comentamos de alguma maneira casi na introducción, non? Esa situación e a ver, nunha parte é así, eu falo a miña vida integramente en galego e por menos coa xente coa que falo, bueno, e máis iso precisamente na parte que dicimos de que hai vontade social de reverter a situación do galego ou a situación de suboficialidade ou de subordinación, non?
eu, por exemplo, os meus fillos van a un colexio público, hai un grupo de galegofalantes na aula dun e doutra, e no grupo de pais, evidentemente hai un grupo de galegofalantes, pero maioritariamente son castelanfalantes. Cando hai un aniversario, unha festa desta escola, a súa presenza dun grupo de galegofalantes fai que o resto mude de lingua. Non sei se isto é moi xeralizado, pasa só nunha zona, non entramos xa en... Pero obsérvase nos datos, e aquí falamos, da cantidad, por exemplo, a maior parte da población galega quere que os medios de comunicación sexan en galego. Iso di o IGE, en todos os estudos. Ou a maioría quere que a administración teña todo en galego. Porque, claro, unha cousa é o que ti queres e outra cousa o que ti faz, non? É como a xente que escribe en galego que di o 20% de todo, máis ou menos, anda por aí a cantidade. Escribe sempre en galego, ou di escribir sempre en galego. Iso, comentaba antes, non sempre é real. E logo vas mirando por idades e en moitos casos é moita máis xente que escribe en galego que a que logo usa o galego oralmente, non? Quero dicir que hai polo menos hai unha idea favorable ao galego na sociedade, por iso, claro, pero o problema non está tanto aí como logo as posibilidades de uso noutras cuestións, non? Claro, eu podo falar galego, pero se logo non podo ver a televisión en galego, non podo ir ao xulgado en galego, non podo ir ao hospital en galego, non podo facer o seguro en galego, non podo pagar unha multa en galego, e logo pasa como esa situación de Rianxo, que tampouco que chegase ao centro de saúde dicindo non, a mí usted, claro, onde hai agresividade, porque tamén hai un sector moi españolista que cada vez é máis agresivo contra o galego, só co uso do galego, co simple uso, e se cadra moitas veces ni siquiera de ningún tipo, hai a tendencia a pensar, os que falan galego son todos do bloque. Non sempre é así, e nos temos queixas de persoas das que non sospeitarías nunca que poderían ter algún tipo de incidente por falar galego, que se acaban vindo a mesa por algún tipo de problema, non? E se quedaría voluntario, pois non sei, xa non me meto na orientación ideolóxica de ninguén, que tampouco é importante neste caso, pero persoas votantes do Partido Popular, por exemplo, que claro, se decatan de que viven unha situación agresiva só por usar galego, que para eles pode ser unha cousa moi normal, pero que logo non é tan normal cando se enfrontan a outras situacións. Iso pasa, non? Entón, claro, dai viña todo que liberdade efectiva fora do ámbito social, o máis íntimo, o máis achegado a nós, temos despois en relación ao ámbito público, político, digamos, non? Non, liberdade ninguna, eu non falaba agora de liberdade, eu falaba únicamente de que parece que pode existir unha consciencia na propia sociedade de evoluir a favor de ir admitindo o uso ese do... Mira, eu no caso de Santiago, tampouco sei, a min, imagino que, non sei se todo o mundo pon a orella nos parques, por exemplo, eu poño. Santiago é un pouco diferente de Vigo. Non, pero a mí me comentado na Coruña tamén, por exemplo, xa non sei en Vigo, pero que, aínda que sexa mínimo, detéctase certa, hoxe un pouco máis, o cal indica que hai algo, algo mudando, non? Ou a cantidad de pais que, a nós chegamos unha vez en Pontevedra, ali estamos na cultura, chegamos e dicen, mira, claro, que nós comezamos a falar galego cando tivemos a nena, e agora resulta que a nena fala castelán. Dice, pero vos seguides falando galego. Sí, agora xa que nos puxemos, algo provocou. Pero que esas cousas, que logo, non sei, pode ser frustrante, porque o que ti queres non se corresponde co que logo acontece na realidade, non? Pero, polo menos, hai aínda que anda a que lle provoca a situación unha mudanza na súa vida. Os fillos é frustrante casi todo. Sí, pero eu quería comentar ao respecto disto. En Vigo sí que se percibe unha entre proxenitores, entre pais e nais, un esforzo por falarlle, non digo xeralizado, os parques, non? Poñemos a orella nos parques. Unha intención de proxectar o galego cara a eles en futuro. Que sucede? Que moitísimos que lle están falando en galego, despois escoitas a conversa con neno e o neno contéstalles en castellano. E aí é onde está o factor desgaleguizador dos centros de ensino. Porque aí temos, por unha parte, non sei que pasa co mestre ou coa mestra, pero si sei o que pasa no resto da socialización
no recreo, no momento en que interactúan con outros. E aí está absolutamente castellanizado. É dicir, podese dar o caso incluso de nenos que están de familias galegofalantes que están entre eles falando castellano, porque a castellanización é abrumadora. É dicir, estamos falando de nenos que interactúan, pero tamén cando reproducen o xogo de audiovisual en castellano. É dicir, aí hai moitísimo. Antes podíase dicir o problema de transmisión xeracional é que hoxe en día a familia non é só o que actúa sobre a lingua do neno. Hoxe en día hai os compañeiros de clase, os debuxos animados, pasan moito tempo ante a pantalla. Son múltiples os factores, e entón os pequenos reproducen ao final o que están escoitando. E cando xogan co cochiño que acaban de ver a outros non sei que xogando en castellano, reproducen aí. Entón temos moitísimos factores que influen. En canto a tolerancia social, nos percibímolo nas manifestacións de Queremos Galego. Cantas persoas de Queremos Galego veñen falando castellano nas nosas manifestacións de Queremos Galego? Moitísimas. Iso significa unha vontade de cambio, están dispostos. É unha sociedade. Hai uns datos que falan de 84% da poboación europea está a favor das linguas, de tomar medidas en favor das linguas minorizadas. Iso di moito, é dicir, é unha sociedade que está disposta a protexer as linguas minorizadas. Iso é o que temos que aproveitar, esa boa sintonía coa sociedade en xeral. Non hai máis que un mínimo, e en Galiza percíbese, máis que un mínimo de persoas que son obstinadamente contrarias á lingua galega. Eu penso que é unha minoría, e de feito a súa asociación, vamos a falar de non chuta en Galiza, as cousas como son, por moitos balados que vayan intentando poñer por aí, o seu discurso non cala. O que é certo é que si percibimos en xeral unha violencia institucional xeralizada, porque en sí hai moi poucos recursos en galego, estábamos, o libro vai diso, non? Dos obstáculos para facermos a vida continuamente, conscientemente en galego. Hai unha cousa, Televisión Española ten a canle esta Play Televisión, bueno, e logo ten Clan TV, non? Que o Clan TV para o público infantil. Bueno, o Clan TV non ten ningún contido en galego, a pesar que é unha canle pública, e que a legislación estatal, a Lei de Comunicación Audiovisual, obriga a ter en galego como mínimo un 2,5%. Dibeis parecer moito que o dixeron en ceno. Isto é o que hai en... Bueno, que podemos ver en Clan TV, tamén a versión que hai en Play RTV, porque en Play RTV, que é a aplicación, non? E o que logo se pode ver na televisión, na televisión inteligente e tal, hai só 4 filmes en galego. Bueno, deses 4 en galego, que teñen versión original en galego, son filmes rodados en galego, íntegramente en galego. Deses 4, só se poden ver en galego 2. Os outros 2, digo, porque tamén ás veces insisto, non? Que a dobraxe impide percibir, non sei, bueno, estas cosas así de, ás veces, un pouco cultureta. Pero que iso só aplican ao galego. Hai que velo obrigatoriamente na canle pública, a Televisión Española gastou os cartos en dobralo ao español, e a versión original non se pode ver. A versión original en galego non vale, podes velo mudo, que como deixa verlo a canle de Televisión Española. Bueno, pois así con todo, claro. Entón, non hai único factor que xoga en contra do galego. Nós temos un factor importante, que é unha sociedade que, a pesar de todo, continúa estando moi favorable á súa lingua, mas logo temos unha colección de factores que actúan en contra do galego, e que ás veces son, bueno, e son todo... non depende de nós. Bueno, tentamos facer que a Televisión Española por fin poña algo en galego, ou que a galega teña unha canle infantil como debe ter, ou que a administración teña todo en galego, porque claro, só depende da forza social, sin que haxa ningún poder público que actúe para que iso sexa así. O que triste que temos que dicir nós a Televisión Española que está incumprindo a lei e non o faga a Audiencia Nacional. Non sei se tocaría a Audiencia Nacional, pero claro, aquí a mínima vas a Audiencia Nacional a calquera cousa, non? Pois por iso, por incumprir a lei do audiovisual, bueno, xa non digamos Antena 3, Telecinco, todos estes que tamén están obrigados. Eu non sei se hai algo de galego, claro, aí xa... Creo que hai dúas palabras, bueno, son as 9 tamén, e podemos ir pechando, se vos parece. Entón, eu sei que Chus pediu a palabra. Xa dixeron máis ou menos a coñece. Vale, señor. E ti tamén a pediches.
Bueno, agora... Mira, outro día iba no autobús, non sei que emisora tiña posta aquí en Galicia, iba, e de repente saliron anuncios en catalán, eu morría de envexa. Non lle preguntei ao conductor que cadena tiña de radio, pero vamos, alucinei. Mira, nos quixámonos ao SEPE, ao Servizo de Emprego, porque tamén non se podía facer en galego varios trámites, e agora permítese, se clicas galego, sache medio en galego, medio en catalán, segundo o que sexa. E logo, digo que un exemplo do organismo público, non? E que ademais a xente cando vai ao SEPE pide cobrar o paro, non o fai porque lle apetece cobrar ese día, bueno, primeiro, fai porque ten dereito, e logo tamén terá necesidade de exercer ese dereito, non? Senón, pois fará outra cousa. E entón aí en galego tampouco vale, agora dixenche un pouco de galego, un pouco catalán na mesma frase, non? Accés al serveis de emprego público galego, ou como de emprego en Galiza, tal, claro, pero parece chimbilín en Gales Trapo, será, ou como Gales Trapo, non sei como... Pero iso repítese moito, porque claro, unha vez que a lingua oficial español, o resto todas valen igual, máis ou menos son, tanto ten galego e catalán, mesturan todos linguas cooficiais. E no caso das radios, é outro exemplo de vulneración da legislación na cuestión das concesións de radio, todo isto, non? A legislación galega, os decretos que hai, as resolucións para a ubicación de subvencións tamén, que reciben todas as emisoras que emiten en Galiza, obriga a que todas as canles que emiten en Galiza teñen que emitir un 50%, se emiten só para o territorio galego, o 50% da emisión ten que estar en galego. Non sei se coñecedes algunha con esta, hai a Radio Galega, pero digo privada, non sei, pode haber algunha. O 50% da emisión en galego, e das que están nunha canle estatal, o 50% da emisión que teñen para Galiza ten que estar en galego. Por ese 50% esa metade en galego, sexa no 50% que corresponde a emisión en galego ou do total da emisión, pagamos todos os anos unha cantidade. Isto é control do diñeiro público, que acá non existe, non quero dicir se existe ou non existe. Iso digo, o que di a legislación. Logo, queda aí a opinión. Digo, non vai ser, que como xa teño unha cousa por inxuria, non vai ser que me metan nada. Bueno, pois chegamos ao final deste acto. Moitas grazas a todos por estar aquí e seguiremos.